Na Idade Media, o comercio foi unha das actividades que impulsou o desenvolvemento das vilas do Reino de Galicia. A partir dos séculos XII e XIII, o crecemento económico favoreceu a aparición dunha nova figura social, o mercador. Nas cidades atopamos os macelos, os mercados, atopamos unha división de produtos enormemente grande, atopamos unha reglamentación dos prezos por parte dos concellos das cidades, e así atopamos un segmento social que vai crecendo nas capacidades económicas que ten, na súa implantación urbana, que é precisamente o dos mercaderes. Moitas destas actividades comerciais concentrábanse nas vilas situadas preto de portos ou rutas de comunicación. Un destes lugares foi Betanzos. A súa situación entre o interior e o mar convertía esta vila nun punto de intercambio de produtos. En Betanzos, é un mercado establecido nun espazo concreto que coñecemos, que dá e que alberga produtos non solamente urbanos, senón tamén da contorna. Favorecen non solamente o poboamento na cidade, pero tamén na contorna, senón a actividade económica que ven de fora. Nestes mercados vendíanse peixe, sal, viño, cereais ou produtos das hortas da contorna. Os mercadores convertéronse nun grupo cada vez máis importante na vida económica das vilas. As cidades van deixando, reservando, favorecendo o asentamento de espazos para estes mercaderes que van tendo, especialmente nos séculos XII e XIII, un horizonte enormemente favorecedor desde un punto de vista económico e social. A través destas redes comerciais circulaban produtos, persoas e tamén novas ideas. O comercio contribuíu así ao crecemento das vilas e á consolidación dunha economía urbana no territorio do Reino de Galicia.